Cambados encherase este sábado de triatletas que se achegarán a vila para participar no segundo triatlón popular da vila. Nesta edición haberá que comezar un pouco máis tarde que a edición do ano pasado, tal e como explicou o edil de deportes do municipio. Entón, para nós, pois agardando con moitas ganas que sexa ese sábado pola tarde, un pouquiño máis tarde que o ano pasado, porque sabedes que precisamente por ese itinerario por onde se fai hai que contar co momento adecuado pola marea, xa que o facemos pasar por debaixo da ponte de San Tomé, non? Do que ten que ver co peirao, e non pode nin darse contra o peirao, nin quedar abaixo cando non hai xa auga, non? Esa é a razón de que este ano empece un pouquiño máis tarde. A proba dará comezo no entorno das 6 da tarde por mor das mareas. Os aspectos técnicos da mesma explicounos na presentación do evento o presidente da Federación Galega de Triatlón. En canto a proba, a distancia sprint é unha distancia digamos que a mitade da distancia olímpica. Temos un primer tramo de natación de 750 metros, despois temos o tramo de bicicleta de 20 kilómetros e un último tramo de carreira a pé de 5.000 metros. Digamos, é a distancia que se vai consolidando fundamentalmente nas probas en principio de carácter popular, pero no día de hoxe incluso a nivel profesional, nas series mundiales cada vez hai máis tendencia a este tipo de formato de proba por efectos televisivos, por publicitarios, por tempos, non? Son probas que a nivel profesional en unha hora están rematadas, cando a distancia olímpica nese sentido requiere prácticamente el doble de tempo, non? Por iso, digamos que a distancia que de maneira generalizada está a potenciarse e está a celebrar a maior parte dos triatlóns que se celebran, sobre todo populares, teñen esta distancia, non? En canto á parte técnica, as saídas serán nas inmediacións do illote de San Sadurniño. Haberá unha primeira transición na escaleira de San Tomé e o ciclismo contará cun percorrido dende San Tomé ao Peirao de Tragobe e de volta 4 veces. Posteriormente finalizará na carreira a pé durante 2 voltas, todo polo paseo marítimo ata Tragobe, unha proba que se consolida ano a ano.